Habéis visto que en el programa pone aldea agroecológica. Bueno, realmente es un pequeñito pueblo de Tierra de Campos, en la provincia de Palencia, donde hay una gente que llevamos un proyecto de trabajo de agricultura ecológica, de producción, de transformación ecológica y demás, ¿no? Entonces, me pedían que me centrara en una de las actividades que tenemos, que es un matadero de aves. Hace muchos años, cuando empezamos a producir diferentes cosas, entre ellas pollos para carne, teníamos un problema, y era que para poderlo poner en el restaurante del albergue era imprescindible que pasara por el matadero, es decir, porque no se permite la matanza para autoconsumo, ¿no? Esto hablo de hace 15, 20 años. Entonces se nos planteamos el hacer un propio matadero, porque habíamos visto alguna experiencia en Francia donde en 2 habitaciones pequeñitas podían matar pollos sin transformarlos. Entonces nosotros pensamos que aquí se podría hacer lo mismo, y lo intentamos y nos vimos de narices contra un muro administrativo. Y que la idea que tenían los veterinarios de la unidad veterinaria era pues grandes mataderos. Si esto que fue un antiguo matadero es pequeño, pues fijaros lo que puede ser el nuestro, que es aproximadamente de aquí para allá, ¿no? Y ahí hay metido todo lo que pide la administración para hacer un matadero, que ahora os cuento un poquito. Entonces, bueno, esa fue la primera sorpresa, es decir, que para hacer una pequeña instalación para sacrificar 100 pollos, 150 pollos, había que pasar una serie de instalaciones que son similares en exigencias a las de un matadero industrial, como puede ser Oblanca en León, porque os suena un poco, donde matan 30.000 pollos diarios, ¿no? Bueno, aún así decidimos que había que seguir adelante, porque la alternativa era llevar los pollos a matarlos a un matadero industrial más cercano para nosotros, Benavente, que estaba a 100 kilómetros, pero sobre todo el problema que teníamos es que cualquier matadero industrial tiene una cadena grande, y para matar un número pequeño de pollos es inviable, no lo ponen en marcha. Y más si es en ecológico, que tienes que ser o matar antes que nadie, es decir, el primer día, o matar después de todo, después de limpiar el matadero, con lo cual es casi inviable, ¿no? Y por eso decidimos seguir adelante en esa pelea de conseguir que una pequeña instalación diera respuesta a nuestras producciones. Aprovechamos para hacer la instalación, las instalaciones de una antigua cocina que había en el albergue, en la cocina industrial, y que por los espacios que tenía era para nosotros suficiente. Entonces, a base de pelear con los funcionarios de la unidad veterinaria, conseguimos que, bueno, pues a base de negociaciones y presiones, ir modificando los espacios para conseguir todas las instalaciones necesarias. En este momento funciona y tiene una capacidad para sacrificar de una vez, en una mañana, el número máximo 200, y ya está bastante apurado, sobre todo por el trabajo manual. Es un matadero que se manejan las aves a mano, con la ayuda de algunas máquinas, pero fundamentalmente a mano. Entonces, eso después de 4 o 5 horas de matanza ya es forzar mucho. Y si fuera diario, habría que reducir el número. Lo que pasa es que nosotros matamos, en este momento estamos matando 2 veces al mes solamente, y bueno, eso permite funcionar relativamente cómodo. Pero dentro de ese espacio pequeñito, aproximadamente unos 100 metros cuadrados, no tiene más, tiene
todas las instalaciones que se necesitan para un matadero, que es decir, la sala de recepción de los animales para inspección ante mortem, que dicen los veterinarios, la zona de aturdido, sangrado, la zona de desplumado y tal, después la zona limpia de viscerado y partirlo, toda la zona de conservación en frío rápido para que se enfríen los pollos inmediatamente, y después por la tarde se convierte en una parte de ese matadero en sala de despiece, que permite el despiece, el envasado y la conservación en otra cámara ya de conservación para salir a la venta. Todo eso, bueno, haciendo los consiguientes recorridos para que no haya cruces, etcétera, etcétera. Bien, eso en cuanto al aspecto material. En cuanto al aspecto administrativo, después de esa pelea de conseguir ponerlo en funcionamiento y que los veterinarios aceptaran que era posible esa completa instalación, pues estamos funcionando ahora con normalidad. También es verdad que ha cambiado algunos funcionarios. Entonces, aquí viene ya una observación que hay que hacerlo para todas aquellas personas que quieran meterse un poco en alguna pequeña instalación de transformación, ¿no? Y es que depende mucho de los funcionarios, porque tiene una capacidad muy grande de interpretación de la norma. Y en este momento, si el decreto que se está negociando sale adelante, todavía tienen más capacidad de decisión a la hora de autorizar una explotación o de autorizar un funcionamiento de cualquier cosa, porque mucho depende del criterio de cómo interprete el funcionario la norma. Es decir, si vamos de la norma europea, es mucho más amplia, que después los estados pueden concretar y reducir, las comunidades autónomas o las reducen todavía más, y las propias administraciones locales después interpretan. Entonces, depende de cómo sea el funcionario, puede autorizar muchas cosas o restringirlas, porque queda mucho a criterio de ellos. En este momento coincide, por traslados de ellos, que hay algunos funcionarios, tanto en la unidad veterinaria de sanidad como en la unidad veterinaria de sanidad animal, es decir, que son cosas diferentes allí, por lo menos en Castilla es diferente. Entonces, coincide que hay unos funcionarios que están bastante abiertos a apoyar este tipo de pequeña explotación, ¿no? Pero hemos tenido una época muy dura, de muy estrictos, y sobre todo con mucho temor de los propios funcionarios a la inspección del nivel siguiente, es decir, a la inspección de nivel autonómico, ¿no? Entonces, que vienen para sacar detalles que a veces son muy tontos, pero que impiden el funcionamiento del matadero, como puede ser pues no sé, los agujeros de las rejillas del desagüe o el control de la impedancia para el aturdido de los pollos. Es decir, que eso puede ser bueno, entonces ahí estamos, ¿no? Es que no sé ni siquiera cómo voy de tiempo, ni tengo tiempo ahí. Vale, en este momento funcionamos, es un pequeño matadero que da salida a los pollos de 4 productores pequeños. Aquí, ya que estamos en Galicia, nuestro gran competidor, o el que nos hunde el mercado de los pollos ecológicos, ¿sabéis quién es? Bueno, entonces, claro, nuestros pollos salen bastante más caros que los que pone Con en el mercado, porque nuestro planteamiento es pequeñas producciones de pollos, y hacemos lotes concretamente nosotros 150 cada 2 meses. Hay otro que mete 100 mensualmente, otros 120 mensualmente y otro también 150 cada 2 meses. Y que veis que son producciones en torno pues a 900, 800, 1000 pollos al año en cada grupo. Somos 4 y nos coordinamos para las matanzas, ¿no? Entonces, también se hace alguna matanza
para terceros y para gente que no tiene matadero y acude a matar una pequeña cantidad de pollos. Bien, nuestro matadero, por resumir un poco al final, reúne las condiciones de lo que va a exigir el Real Decreto próximo cuando lo saquen, para las matanzas en las propias explotaciones, que así es un poco como por la línea que va. Bueno, pues van a exigir lo que tenemos nosotros montado en el matadero. O sea que, aunque el nombre de matanza en propias explotaciones salga así con ese nombre, cuando se quiera poner en práctica, es decir, un ganadero que quiera ponerlo en práctica, tiene que cumplir, si son aves, todo lo que nosotros tenemos en el matadero, que tiene que tener la sala de aturdido, la sala de vista, de especie, todo lo demás. Y lo único que han quitado, pues algunas cositas pequeñas. Por ejemplo, si tú tienes servicio en la nave, pues ya no te obligan a poner un servicio propio. Si tienes un vestuario, si vas vestido desde casa o desde la nave de trabajo, pues no tienes por qué tener un vestuario en el matadero. Pero esas pequeñas tonterías que nos pueden parecer así, cuando montas una cosa nueva, como nosotros que quisimos adaptar un espacio de la cocina a eso, supuso una serie de trabas importantes, porque cada día te pedía una cosa. Es que falta el vestuario, es que en el vestuario no tenéis perchas pues suficientes para no sé qué, es que la ducha no tiene cortina, y pues aquí no se ducha nadie, ¿no? Vivíamos todos en el pueblo. Bueno, pues no se ducha nadie en el matadero, en fin. Entonces, pequeñas tonterías de esas, como totales, que pueden retrasar bastante. Bueno, decimos ahora, tenemos todo ese funcionamiento normal y es lo que va a exigir el decreto cuando se ponga en marcha, ¿no? Y bueno, pues yo en esta primera intervención no digo nada más. Después, si queréis preguntar cosas concretas, o ahora, o no sé cómo vaya la mesa, me lo decís. Y sencillamente estamos haciendo, creemos que es una calidad de pollo buena, pues son pequeñas producciones todas en pasto, o sea, en libertad, y luego comercializamos, cada productor es también a su distribuidor de carne, entonces lo comercializamos directamente a consumidores, grupos de consumo, algún restaurante, alguna tienda con un poquito, pero fundamentalmente grupos de consumo y consumidores directos, ¿no? Y nosotros en el restaurante propio, aunque os invito a que alguna vez vayáis por allí y podáis comer, como pueden dar fe a algunos de los que nos han visitado en alguna ocasión. Vale, gracias. A Manerante empezó aquí, nos outros de Manzaneda, Concello de Manzaneda. Hai 3 anos, ou 3 anos e medio, máis ou menos, o Concello de Manzaneda fai unha reunión, fai unha convocatoria entre veciños e veciñas do Concello, porque se ve a necesidade de que hai recursos en Manzaneda e hai que poñeros en valor e a ver que ideas ten, ¿no? entre os veciños e as veciñas. Entonces, en Manzaneda pues, hai unha importante industria de chacinería, hai viño tamén, que está na Ribeira Sacra, e hai, sobre todo, evidentemente, castañeiros, ¿no? Entón, unha das ideas que xurdiu naquela reunión foi a recuperación de soutos abandonados. Como todo medio rural, na montaña ourensana, pois na montaña de Lugo tamén pasa moito, o medio rural se abandona e, por lo tanto, se abandonan os recursos. En este caso, se abandonan os soutos e as castañas que se quedan aí, os soutos, ¿no? A poboación é maior e manter un souto pues, implica un esforzo físico importante, ¿no? Entonces, detectado que existen estos soutos e que estos soutos son productivos, pois a cooperativa o que nos dedicamos é a recuperar esos soutos e poñelos en producción. Que dito así, sona moi ben, moi fácil, pero é realmente complicado, porque estamos falando de castiñeiros centenarios, incluso de 500 anos algún, e que é complicado que volvan a producir, evidentemente, non é como nunca se vai a chegar a que produza como un castiñeiro de nova plantación, pero o que temos que ter en conta, e o que tengo en conta máis adelante, é que
Manzaneda está chea de soutos e está chea de castiñeiros, e esos castiñeiros hai que facer algo con eles, e esos castiñeiros son productivos. Unha solución moito máis fácil, adquirir terreno e plantar castiñeiros, marcos de 10 por 10, que non é só pendiente e meter maquinaria. Sí, é moito máis fácil, pero que facemos con estos? Están aí. E bueno, os soutos abandonados tamén son un risco de incendios importante, non se sabedes que na cidade hai 3 anos ou 4 anos estuvo moi afectada polos lumes. Entón, unha das razóns para que xurdiu esa reunión da que vos falo foi a necesidade de, bueno, non llevamos a dar ao lume razóns para estar. E entón aí empezou Amarelante, somos 5 familias, 10 personas, máis os nosos fillos e fillas, que cada vez vai aumentando, por sorte. E estas fotos son do primeiro ano. O primeiro que fixemos foi a limpeza e a remoca de castiñeiros e a recollida. Que pasa? Que todo o proceso, no noso caso da castaña, implica moita man de obra, desde o principio hasta o final. Entón, poñer o noso produto no mercado, pois ten un custe e, por lo tanto, un precio non elevado, pero bueno, que non é barato. Que nos gustaría? Pois que ese precio intentar baixar, evidentemente, reducindo tamén o número de horas de personas que estamos aquí. Porque todo así, o sea, nos levamos desde principios de outubro hasta aí unha semana así, en esa posición. A verdad que é duro. E esta é a segunda, non? A segunda é chegar á nave e sacar todas, o sea, pesar os sacos, sacar todas as castañas, meterlas nos palos, pesadas, seleccionadas, bla, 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 todo isto. Esta foi a primeira parte. Nos, aquí, esta é a nosa nave, estamos moi curiosísimas. No ano, hai 2 anos, ano e medio, conseguimos unha nave, despois de moitos problemas financieros, evidentemente. Hai que decir que nos puxemos os 3.000 euros que había que poñer para constituir unha cooperativa, porque non teníamos máis. Entón, para todo isto que ides a ver aquí, o estamos pagando e estaremos pagando, non sei canto tempo, pero que non tiñamos nada. Tuvemos que ir a entidades financieras a que nos financiaran a compra de todo o que temos hasta ahora, que tampouco é moito. Temos unha nave, este é o secadeiro de castañas, as castañas que están aquí van por esta cinta hasta o secadeiro, aquí non se ve, pero está a peladora, e este ano nos compramos un mulino. Entón, a nosa principalmente o que facemos é a compra en fresco, recollida en fresco, e logo tamén temos que comprar, porque a nosa variedade é Amarelante. E Amarelante é unha castaña moi bonita, moi grande, moi marrón, pero para secar é complicado, porque por dentro non seca e entonces eso pudre e entonces non sirve. Entón necesitamos outra variedade que bueno, outro tipo de variedade, a principal é a de Paredia, que mellor seca e máis se usa para o tema de secar e para o tema da fariña. Entón, claro, dentro das posibilidades de que somos unha explotación comunitaria da terra e que podemos comprar castañas solamente nunha proporción determinada, pois esa usamos para comprar a castaña que nos fai falta para secar. E esta é a nosa castaña, a castaña seca, e a fariña, que tamén está por aí, que son un montón de fotos, porque Natalia, que é a nosa socia, que fai unhas fotos moi bonitas, pois de paso así vos las enseño e queda moi guai. Vamos a ver, nós empezamos a producir a castaña, o sea, a vender castaña seca e a vender fariña de castaña o ano pasado. Por lo tanto, heredados, perdón, que está aí outro socio que me está corrixindo, non? En 2016, claro, sí, a principios de 2016, claro, que estaba pensando que xa pasábamos a 2016. É que os anos van por campañas, entón, esta campaña nos está por casa. Na campaña esta en 2016 empezamos a vender castaña seca e fariña de castaña. Estamos falando de que teñamos 1.500, 1.700 kilos de castaña seca. Entón, claro, dificultades de comercialización non tivemos hasta ahora, porque claro, testimonial. Si vamos a ter dificultades
porcentaxes de comercialización ou non, me chamades a campaña que veo, lo conto, porque este ano sí que temos 6.000, 7.000, por aí, 6.000, 7.000 kilos de castaña seca. Que ahora mismo está nunha nave, na nosa nave, chea de palóns, de 700 kilos cada palón, que tenemos que escoller a mao e que seguir pelando a mao e para facer tanto a fariña como a castaña pelada. E diredes vos, por que vos levou a crear isto? Pois basicamente porque creemos que o medio rural é o futuro tanto noso como as nosas fillas e Manzaneda, en este caso, no caso noso, que vivimos en primeira persona, ten un montón de recursos sin explotar e que para nós unha parte do noso modo de vida está aí e esperamos que sexa ao 100% ao medio plazo e porque outra das cuestións que se falaron, perdón que me liei deste lado, de que se falaron é o tema da investigación. Hai unha cuestión dentro do tema da castaña que vamos aprendendo e nos outros sectores, polo que vexo tamén pasa igual, que está todo por facer. O sea, seguimos recollendo en casi todas partes a castaña a mao, a non ser que teñas un souto super llano e que teñas un tractor super guai que recolla moi rápido. En Manzaneda iso non é viable, o sea, nos temos soutos de unha pendiente que non sei, que ronda ou non sei, moita pendiente, moitísima. Non é, o sea, a veces colles as castañas de pé, porque é tan pendiente que estás de pé collendo castañas. Entonces, se nós temos esta realidade e non adaptamos a innovación a esa realidade, entón, claro, o produto vai seguir sendo caro. Pero si nos dedicamos a ver como é o noso país e as necesidades que ten en determinadas actividades económicas, como pode ser esta, probablemente ese produto poda ser moitísimo máis barato e moitísimo máis accesible a calquer consumidor ou consumidora. Como falamos da recollida, falamos de, pues eso, a pelar ou envasar, o sea, nos envasamos, que recortamos as etiquetas, nos tamén, para poñerlas aos botes, claro. A castaña aquí en Galicia, sobre todo ali en Ourense, bueno, que é o principal productor de castaña de toda Galicia, o único que se facía era recoller a castaña en fresco, se levaba a un intermediario, o intermediario te pagaba e te ibas para tu casa, e iso era un mes de traballo, e se acabou. O valor engadido se marchaba para Italia, para Francia ou para onde sea, pero aquí non se quedaba. E se queda pouco comparado con que se podería quedar. Pero que pasa? Que, claro, estamos falando de explotacións que son pequenas, explotacións que son familiares, que é complicado que sea rentable, que é rendible, que tú teñas... É complicado que teñas 50 castañeiros xuntos, eso é complicadísimo. Nos na campaña nos pasamos a mitad da campaña metidos nun coche, porque hai que ir aquí para ali, ali para aquí, ali para o outro lado. Pero, bueno, unha realidade que temos e traballamos con ela. E o que comentaba, é complicado ter todos xuntos e, por lo tanto, a rentabilidade se vai única exclusivamente a esa recollida en fresco e a cobrar e a vender esa castaña en fresco. Pero os outros procesos, onde están? Ahora cada vez máis coñecemos xa xente que se está dedicando a recollida e transformación de castaña, pero hai pouca xente que os outros, a xente se dedica máis a compra de castaña e a elaborar produtos que a acceder a esa propiedade e levar todo o ciclo, ¿no? Desde plantar o souto hasta levar os produtos da castaña a mesa. E logo hai outra cuestión, os residuos, o sea, follas, erizos, pela da castaña, todo eso, os erizos e a folla se quedan no souto, pero a pela da castaña temos aí unha montaña de pela de castaña que seguramente vale para algo, pero para qué? Entón, eu creo que temos moitas posibilidades, xa non só, eu falo da castaña porque vas vendo e vas detectando necesidades a medida que vas traballando con ela, pero temos un montón de recursos que eu creo que con investigación e
E con un pouco de colaboración, igual sacábamos moitísima máis rentabilidade ao noso medio rural, respetando, por suposto, o medio que temos. Eso para nós vai por diante. Pero eso non está reñido con que as familias podamos vivir dos produtos que nos dá o noso medio rural, neste caso da castaña. E ya. Por contextualizarvos un pouco, nos vivimos en Negueira de Muñiz, que é o concello máis despoboado de Galicia, que está xeográficamente ubicado o máis ao leste do que é o noso país, Galiza, non? Temos núcleos de poboación cercanos, está a Fonsagrada, que temos unha hora de camiño, que ronda ao redor de todo o que é a comarca de Fonsagrada os 4.000 habitantes. E logo que son grandes cidades como son Lugo, Ferrol, Oviedo, entre 2 horas e 2 horas e media de camiño. Nos estamos no lado do Encoro, que quedou incomunicado cando se fixo a construción do Encoro de Grandas de Salime. Somos 8 povos. Esta comunidade creouse no ano 77. Todos os povos foron ocupados no ano 77, menos Sernes, que sempre tivo relación vía contrato ou vía palabra ou permiso dos donos para acceder á vivenda. Dentro do ano 77 houve moitas etapas, houve transmisión da xente, a xente perdurou. No ano 2011 nos constituímos como cooperativa. A cooperativa Ribeira do Navia é unha cooperativa de traballo asociado no que tocamos 3 campos. Un é traballos agrícolas e forestais, porque vimos unha necesidade no ano 51 foi aí a construción do Encoro. Esas terras quedaron deshabitadas, entonces moitas das terras estaban en estado de abandono. Entonces sí que vimos unha necesidade de que facía falta unha recuperación das terras e ao mesmo tempo unha volta a poñer en valor tamén os nosos montes, que o Concello de Negueira ten 17 montes en mancomún. Todos os montes dos povos son en mancomún, menos Sernes e o propio cabeza de Concello Negueira, que se privatizaron. Por un lado está ese campo de acción, por outro lado está o campo de acción da rehabilitación de vivenda, nova construcción e obras varias. Ese campo de acción elexiuse na cooperativa porque sí que había unha necesidade pola cantidade de xente nova que viña e que quería vivir en Negueira, e se atopaban a situación de que non tiña vivenda, ou as vivendas non estaban nunhas condicións de habitabilidade para poder vivir nelas. E logo, da que eu formo parte máis activa, que son as ribeiregas, que nos dedicamos á transformación de horta e froita para comercialización. Entonces, as ribeiregas levamos sobre 10 anos traballando, como decía Carabuñas, con un gran traballo de investigación aí detrás, no que fomos tamén, como decían aí as outras compañeiras, ensayo-erro, vendo aí un pouco dándolle forma aí o noso proxecto, ata que no 2011 nos demoslle unha forma legal, por chamarle así a cooperativa. As ribeiregas producimos das nosas propias hortas todo o tema da hortaliza. Un dos puntos así fortes son a elaboración de zumes, no que nós non temos a materia prima, senón que mercamos a un produtor da Estrada que ten maza doce, e logo mercamos a produtores locais. Nos levamos o que é o tema de cuidado das fincas, recolección e logo transformación.
As ribeiregas nos ocupamos de todos os procesos, dende a semente, a conservación da semente, a sementeira, a plantación, a recolección, a transformación e a venda. Que supón isto para ribeiregas? Moitísimo traballo. Entón, como asumimos ese traballo? Chegou un momento que cando o volumen foi aumentando, nos facemos venda directa principalmente no mercado da terra, que xa é unha experiencia que logo falaremos pola tardiña, que xa leva 5 anos aí traballando no mercado de Ribadeo, no noso propio obradoiro e directamente a grupos de consumo. De momento non tiñamos rexistro sanitario e foi algo que agora temos en trámites e contamos con en 15 días poder vender tamén a tendas, aínda que non é a nosa filosofía, pero sí que vemos que, como se falou pola mañá, o que é o grupo de consumidoras da cidade non está o suficientemente organizado para poder dar salida a un produto. É algo que nos vemos todas as productoras que participamos no mercado da terra ou que personalmente temos relación aí no sindicato, que non existe unha demanda real, non porque a xente non consuma, senón porque a xente non adquire unha responsabilidade real, hai dúas cousas aí que nós, cando empezamos as ribeiregas, espero non confundirvos e non estar perdendo fío. Cando as ribeiregas decidimos facer este traballo, había dúas cousas que tiñamos claras. Unha era que non queríamos facer un produto de delicatessen, que tamén se falou esta mañá, e a mí me parece aí un punto aí moi cañero hoxendía, porque sí que temos escoitado ese discurso, é que eu o ecolóxico non me podo permitir. Bueno, daría o debate aí largo e tendido para falar sobre o que nos podemos permitir, non, cando, como e demais. E logo outra das cousas que nos tiñamos claro é que nos tiñamos unha responsabilidade moi grande, porque nos estábamos alimentando a familias que non eran a nosa. Entonces, para nós, levar saúde ás vosas mesas é algo que nos tomamos moi en serio. Xa perdín completamente. Entón, no tema da comercialización, tamén tiñamos así dous puntos que nos están dando así moita guerra, que un é o tema da certificación. As nosas hortas están certificadas en ecolóxico dende outubro deste ano a totalidade das hortas. Agora que o noso obradoiro iba a obter rexistro sanitario, pois estaba aí o paso de decir, certificamos tamén no CRAEGA ou non certificamos. Certificar supón custos. Podemos asumir esos custos? Queremos? O realmente certificado é algo que a nos non representa? E vendo ataques que tuvo CRAEGA cara a produtores do mercado da terra por a usurpación dos termos ecolóxico, biolóxico e toda esa longa lista de palabras que son innombrables e que non podemos poñer nos nosos produtos. Incluso o CRAEGA chegou a decir algo así como: o oral non o podemos perseguir, pero estamos vendo a maneira de perseguirlo. Que non podes poñer ni un carteliño, ni nada. Tamén estamos así barallando un pouco a maneira, non o imos certificar en ecolóxico o que é o noso produto, e estamos barallando a maneira de empregar un término que todas podades entender e que nos quede claro como e cando producimos algo así como produto sustentable ou coidamos do planeta, coidamos de ti, ou porque sí que o termo ecolóxico se nos queda así como un pouco cortiño.
en canto ás formas, as maneiras e un montón de cousas que non están reflexadas nelas. Logo, sí que botamos en falta o que vos decía antes, un apoio e un compromiso real por parte das produtoras, das consumidoras, porque se eu teño ese compromiso de que eu estou poñendo na túa mesa un produto de calidade, sabes, e dando saúde a túa familia, tamén me gustaría que ese compromiso viñera de volta, non só que foron as labregas que sempre temos que poñer. Nos, por exemplo, levamos 10 anos traballando desde o 2011 como cooperativa e o que fomos capaces de facer é liberar o que foi a débeda de inversión e pagar o que son seguridades sociais, historias e demais cousas que tes que pagar, furgoneta e un montón de custos que non, que sobrepasan aí un pouco. Ahora esperamos aí que co tema da venda en tendas que poder cobrar, despois de 6 anos, un pequeno salario que tampouco iban a ser, creo que calculamos sobre 300 euros para cada unha libres de gasto o mes, dirá aquí o colega que toma notas, eso realmente é algo productivo para vivir no rural. Pois para nos vivir no rural non só implica cartos, creemos que hai moitas fórmulas máis aló dos cartos. A mí me apoia unha comunidade, sabes, que se eu necesito que coiden as miñas crianzas ou necesito que me fagan unha masaxe, sabes, ou facer algún tipo de servizos que non teño externos, a miña comunidade me soporta. Entonces, para min, eso vale máis que o clink no banco, que non... E teño comida para a miña familia, que menos mal que producimos comida, e comida ainda non nos falta. Logo tamén, a hora de producir, nos atopamos coa falta de demanda de obra, coa falta de... non coa falta de man de obra, senón que nós non chegábamos a todo. Entonces, para eso aí argallamos varias posibilidades. Unha foi un proxecto que se chama Despensa do Val, no que diferentes veciñas producían a cambio de ter esa experiencia, esa investigación que vos decía antes, de poder poñela nas súas despensas tamén. Entonces, bueno, sería un tema así un pouco complexo, pero nos xuntamos, eles poñían man de obra, cultivaban, axudaban no tema da transformación, poñendo tempo, que é o que vale igual para todas, nos suplíamos esa falta de man de obra que tiñamos. Logo tamén traballamos con xente que traballa en moeda social en Xixón, que é un núcleo de poboación que temos entre todos esos que temos entre 2 horas e pico, que están facendo aí un traballo moi importante. Eles nos collen un volumen de zumes bastante grande o ano, nos pagan en moeda social, e nos obviamos un pouco ilóxico, porque para min, como eu entendo unha moeda social ten que ter movimento, non pode estar aí estancada. Entonces, unha solución que vimos para darlle movimento a esa moeda social que nos tiñamos aí acumulada era que elas producisen para nós, porque elas teñen un sistema de hortas de inclusión social para familias, que as familias traballan nas hortas e coas horas que eles traballan teñen un saldo en moeda social que logo elas poden gastar nas súas necesidades básicas. E a verdade é que estamos moi contentas tamén con ese aporte. E outra tamén das fórmulas, por exemplo, na campaña do zume, este ano producimos 10.000 litros de zume, tamén tiñamos o mesmo problema, que entre dúas persoas as horas e as más non chegan, entonces abrimos
que, bueno, de cara ao noso val xa era algo que facíamos, pero de cara fora non, entonces incluíse a oferta de ti poder axudar na nosa campaña. Bueno, todo isto é moi pirata, como podedes observar. Axudar na nosa campaña do Zume a cambio de levar os zumes para a tua familia, para o teu grupo, o que sexa, non? Este ano, hubo xente aí de Zocamiñoca que participou con nos aí na campaña do zumo. Gustounos moito esa experiencia porque o abrir de cara ao exterior, a xente do Val xa sabemos como vivimos, pero poder mostrar esa parte de ti, de como vives, de como é o teu día a día, e da tua propia realidade de cara ao exterior, e logo que esos axentes, sabes, podan trasladalo aí ao resto dos seus grupos, nos parece algo moi, moi importante. Logo, o tema da venda, como os decía, xa vos lo expliquei antes un pouco, que facemos venda directa, grupos de consumo, e agora, a ver como facemos aí o tema das tendas cando consigamos o rexistro sanitario. Novos retos das ribeiregas. Os novos retos da ribeiregas son o tema das plantacións, poder acadar, ter as nosas plantacións, as propias plantacións de froiteiras, sobre todo de mazá, porque outras froitas xa temos, para poder elaborarnos o noso zumo, que estamos así un pouco barallando como, pero sí que nos gustaría que foi unha demanda que fixechedes máis compañeiras hoxe ao longo da mañá, de que todas esas partes da universidade, das partes da investigación que hai en Galicia, que realmente aposten por nós, e que nós sí que podemos asumir poñer o traballo, pero non estar sempre nós en continuas inversións que non acaban nunca. E si que, estamos así solicitando un pouco que nos axuden a topar variedades autóctonas de mazá e poder facer a nosa propia plantación creando zumes de variedades de mazás que poidan ser envasadas como zume, que non todas valerán, e poder crear un zume de unhas mazás específicas, pois zume de sangre de toro, ou zumo de manza de cera ou de outras variedades. A ver como responden. Así que, moitas gracias.